Xa desde antigo hai quen pensa que todas as cousas teñen de por sí e agochado no máis profundo un nome natural. Esa é a teoría, pero está claro que ao longo da historia resultou nos máis práctico inventar un nome para todo, para as persoas, para os obxectos e, por suposto, para os sitios. Hoxe imos coñecer algunhas destas historias e as persoas que as protagonizan. Benvidos a esta naco do mundo chamado Oleiro. Galicia é un dos sitios do mundo con máis topónimos. A media é de 50 por quilómetro cadrado e para coñecer os da parroquia de Nós en Oleiros atopei a persoa ideal. Vide comigo. Boas, Cacheiro! Ola, que hai? Non me pises as navizas. Con que fago o caldo despois? Vale. Bueno, Cacheiro, dixeronme que és a enciclopedia da toponimia da parroquia. De onde che ven este recoñecemento? O coñecemento do medio venme de que eu nacín aquí, igual que todos os meus devanceiros. En un momento da miña vida, pois decidín dedicarme ao traballo, a traballar as fincas da casa, e no tempo que me sobraba tamén facía algún choio extra para fora, non? Entón, prácticamente recorrín a parroquia toda durante 50 anos, prácticamente desde o ano 70 até hoxe, prácticamente non quedou un recuncho que eu non anduviera, non? No trator, por eso coñezo a microtoponimia desto, non? Entón, as leiras tamén teñen nomes? As leiras teñen nome igual que tiñan as vacas que había nas casas. Por exemplo? Por exemplo, onde estamos, pola parte de arriba, temos a finca das Pitas, non? Que é unha zona onde hai varias leiras, pero todas se denominan as Pitas, non? Por aí temos o Fortuño, despois está a Rilleira, un pouco máis arriba está o Castro, porque como o seu nome indica, ali hai un castro, non? Esta leira na que estamos ten nome? Ten nome. Como se chama? Chámase o Cancelo. Móstrasme algunha máis? Sí. Pois veña, vamos dar unha volta. Imos aló. O minifundismo é outro xeito de chamarlle ao vínculo que os galegos temos co territorio. Un apego que obriga a partir as leiras, repartilas e poñerlles un novo nome. A Seara, Fonte de Nós, Regueiro Escuro, Sarro ou o Fortuño son algúns exemplos desta historia de amor coa terra. Mira, Fran, eu, como xa teño moitos anos e as neuronas van a menos, para procurar non me esquecer de nomes, vou facendo un esquema cos nomes das fincas nas que eu anduven traballando co trator, non? A Fortaleza, o Batán, o Mesón, a Gándara, a Vilar, Vilanova, a Coroto, Sarro. O nome dos lugares como este, que este é descoñecido para min, o nome, sei que hai un camiño por aí polo oeste, que se chama Abeleiras, pero non sei se ten algunha relación co nome que no seu tempo tuveron as fincas, eu nunca conseguín saber como se chamaba. O sea, que esta é a leira sen nome. Exacto. A leira sen nome. Sí. Vouche pedir un último favor. Dime. Que me o des como agasallo. Coa condición de que o aprendas, claro. que non te limites simplemente a mirar pa el, que mires e así saberás desde os núcleos de población que había, os antigos, que están señalados con asterisco, hasta os outros, os nombres de fincas, vamos. Que é un agasallo a condición de que o aprende. Exacto. Bueno, pois eu digoche grazas, pero xa o veremos. Actualmente, o número de habitantes en Galicia está indo a baixa, porén, seguen aparecendo aldeas, aínda que agora chamámoslles urbanizacións. Temos aquí unha nova loita, a de conseguir que estes novos asentamentos conserven os nomes tradicionais. Martín, cando Oleiros comezou a medrar, houve unha iniciativa do Concello para conservar os topónimos tradicionais. Como foi iso? Aquí, cando chegou a democracia, intentáronse manter moitos topónimos e microtopónimos, chamándolle oficialmente ás calles como se chamaban esos lugares, esos pequenos sitios antes. Hubo unha serie de reunións entre o Concello, as distintas asociacións de veciños, e conseguiuse que moitas das rúas manteñan esos topónimos antigos de aquí. Tes bastante clara a historia, non? Sí, eu son dunha familia de aquí de toda a vida, e de feito é curioso porque o nome desta rúa ven de que a casa dos meus avós, que está aquí mismo, chamábase na escritura As Viñas. Estaba no lugar que se chamaba Babilonia. Entonces, a raíz desas reunións, decidiron chamarlle a rúa As Viñas da Babilonia. E tes a casa de túa avó aí ao lado? Sí, está aí ao lado. Queres ir a vela? Maravilloso, Veña, encantado. pues vamos para ali. O das Viñas, sí,
Pero de Babilonia... Xa, o de Babilonia sí que é Sí, máis. é máis raro. Sí, pois non se sabe seguro, pero crese que ven dun párroco que decidiu chamarlle así esta zona porque hacia ali atrás confluen moitos brazais dun río e pareceulle un bon nome. Así porque sí. Así porque sí, pareceulle. Pois debe de ser das cousas menos frecuentes que escoitei. Bueno, Martín, a verdade é que aquí de praias e de sobrados, en Oleiros. Santa Cristina, Bastiagueiro, Espiñeiro, Naval... Sí, mira, ademais de todas esas temos aquí unha que a min gustame moito. A ver. Esta que temos aquí, que é xusto esta que temos aquí atrás. Que é a praia de Portocobo, que ademais é moi bonito porque é un topónimo que a xente, os veciños de aquí, esforzáronse moito en conservalo. Por exemplo, o hotel que se ve ali ao fondo, chámase igual que a praia, entonces a xente síguese referindo sempre a ela como a praia do Portocobo. Eu creo que queda moi bonito, que un nome moi bonito. Mira, Martín, eu que son de interior direiche, que o topónimo Cobo na costa, vexo sempre. Por qué? Pois un cobo, moita xente entende como cova, como que se entende por unha cova, pero é máis ben referido a un lugar cerrado en sí mesmo de calqueira forma. E aquí, como vemos, esta praia ao final está moi recollida por toda a costa. Mira, Martín, hoxe saco en claro dúas cousas. Que vou facer unha colección de mapas e que estás facendo un traballo de documentación maravilloso. Sí, pero bueno, ainda hai zonas, falando de Cobo, hai outra zona aquí que tamén leva ese topónimo e ainda teño algunha dúbida sobre ela, así que se queres vamos hasta ali, enséñocho. Perfecto. Vale. Pois mira, esta de aquí é unha praia, unha cala que non ten un nome oficial ahora mismo. E a xente chamalle de moitísimas formas. A praia da Atalaya, a Calita, bueno, que máis xente conoce que é a praia nudista. Non sei por qué. Pero da Atalaya, por que é? O da Atalaya é por un edificio que se construiu aquí sobre os anos 70 ou os anos 80 que se chamaba o edificio da Atalaya. Pero a xente de aquí, de toda a vida, a xente maior, sempre se referiu a ela como a Cova da Edra. Ainda que aquí teño unha dúbida, porque a miña avó sempre se referiu a ela como a Cova da Edre. Eu non sei cal sería o correcto. Cal é a diferencia, si Edra ou Edre? Pois non te preocupes, porque sei que nos pode resolver a dúbida. Sí, non te preocupes. Mira. Hola, Vicente, todo ben? Mira, que estou cun veciño de Oleiros, con Martín, que ten a dúbida de se é Cova da Edre ou Cova da Edra. Que nos dis? Pois mira, Martín, etimolóxicamente ten que ser a Cova da Edra, porque Edra ven do latín edera, fai referencia pois, á planta que rubideira que gabea polas paredes, polas árbores que todos coñecemos, non? O paso de Edra a Edre que se produce na fala da tua avoa explícase filolóxicamente pola relaxación da vogal átona final. O mesmo acontece noutros topónimos como, por exemplo, a Laxa, que ven do latín lágena, que pasa a Laxe. Quedouche claro? Sí, ahora sí. Sí. Mira, Fran, aproveitando que estades aí en Oleiros, quería falarvos dun topónimo moi interesante que é Bastiagueiro. Aparece documentado no Catastro do Marqués de Ensenada coas formas Bastagueiro e Bastigueiro. Isto lévanos a pensar que pode ser un derivado da palabra vestigo, que significa insecto, ou da palabra bestiego, que é un tipo de toxo. Así o recollen os dicionarios galegos do século XX. Ben, ambas as dúas voces procederían do latín besta, que co significado de insecto ou de bicho, ou de animal, e engadiríase o sufixo eiro, que significa abundancia de. Por tanto, podería tratarse dun abundancial de insectos, no caso que derive de vestigo, ou dun abundancial dun tipo de toxo, no caso de que derive de bestiago. Esos serían os posibles significados do topónimo Bastiagueiro. Sexa como for, é unha fermosa praia que invita a pegarnos un baño nela. Bueno, Vicente, hasta loguiño. Chao, gracias. Chao. A toponimia é unha obra colectiva de moitas xeracións e a súa conservación debe de ser tamén colectiva. Cacheiro, Martín e moitos outros veñen demostrando día a día que a súa preservación é posible e que está nas nosas mans. Xa sabedes, os nomes da nosa terra chaman por vós.